Os orzamentos da Xunta para 2021 aumentan nun 6% o investimento en Intecmal ata acadar case os 4 millóns de euros. Para a conselleira do Mar, o centro situado en Vilaxoán é referente para o goberno galego. Somos unha comunidade autónoma que entende que o sector pesqueiro, o sector marisqueiro, o sector da acuicultura son sectores imprescindibles no desenvolvemento social e económico de Galicia e que, polo tanto, queremos seguir apostando por contar co mellor centro do control da produción que hai en estes momentos, eu creo que en todo o mundo. A idea é que o ano que ven poidan incorporarse novos equipos aos laboratorios. Todo o total do presuposto, máis dun 30%, é para inversión, é dicir, para comprar novos equipamentos que permitan que o centro poida seguir dispoñendo da mellor tecnoloxía que acompañe o traballo dos excelentes técnicos que temos no centro. Isto permitiría un Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño incluir novas técnicas de análises. Tamén, pois, decir que se solicita ampliación de máis técnicas de control analítico. É decir, creo que os técnicos responden, a dirección do centro responde e a Xunta de Galicia, pois, acompaña este respaldo de todos os técnicos e de todo o equipo directivo do Instituto para que sigan sendo un centro de referencia. Con todo, non se valora polo momento a posibilidade de que o Intecmar faga controis tamén nas fins de semana, un servizo que demanda, por exemplo, 1.500 mariscadores da ría de Muros Noia que se ven afectados polos peches cautelares por non contar con mostras actualizadas.